Na que Liga de Hockey sobre patins, empate do Liceo na súa visita ao Vendrel. Nunha pista sempre complicada, os de Carlos Gil igualaron a dous goles. Os locais levaron a iniciativa. Adiantáronse cun gol de Creus no minuto 11. Respondeu moi rápido Marcoi para devolver as tabuas ao marcador cun disparo desde a distanza. A igualdade na pista e no resultado mantívose ata pouco antes do tempo de lecer. Ferrer facía o 2-1 e o Vendrel conseguía marchar aos vestiarios cunha vantaxe que ao Liceo lle custou moito neutralizar. Non foi ata o minuto 15 da segunda metade cando Martín Pallero, que se estreaba coa camiseta liceísta nesta nova etapa do equipo coruñés, lograba o gol e levaba o marcador 2-2 definitivo. Tras este empate, o Liceo manténse a 5 puntos da segunda praza que ocupa o Reus. O mesmo resultado, empate a 2, registrouse na Hockey Liga Feminina no encontro entre o Mataró e o Liceo. Este resultado vale lle as galegas atención para facer historia, xa que conseguiron clasificarse para disputar a Copa da Raíña. O equipo catalán adiantouse no marcador moi cedo cun gol de Canal, pero o Liceo logrou darlle a volta ao resultado grazas ao acerto de María Castelo, autora do gol do empate e tamén do que lle daba vantaxe ás pupilas de Stanis García a pouco do final. Pero Carla Font de Gloria lograba o 2-2 co que terminaría o encontro. Un punto que valeu a clasificación copeira na primeira temporada do Liceo na máxima categoría do hockey sobre patins femenino.